A secretaria da xestora provincial e alcaldesa de Bande, Sandra Quintas, compareceu esta mañá xunto aos alcaldes de Lobeira e Lobios e o concelleiro popular de Muíños para dar conta da destrución dun servizo público esencial no rural, como é o da Garda Civil. Dos 910 postos da Garda Civil no catálogo para a provincia de Ourense, soamente se atopan ocupados 839. É dicir, hai un déficit de 71 axentes. Coñecemos fai pouco a supresión da unidade de fronteiras e fiscal de Lobios, obrigando ao traslado de 6 familias e deixando sen servicio a esta comarca. Unha das comarcas ourensás con máis quilómetros de fronteira con Portugal, producíndose un agravio máis ao rural e á comarca da Baixa Limia. Tamén somos coñecedores que se prevé o peche de varios postos auxiliares noutros concellos, como é o Concello de Baltar, sendo este outro concello do rural, outro concello fronteirizo con Portugal. Tamén isto só vimos vendo desde fai tempo que os cuartéis, agora a seguridade dos ourensás e de toda parte do rural galego, parece ser que a seguridade ten horario de 9 a 2:30. Por todo isto, levarán unha moción a todos os plenos municipais da provincia e da propia Deputación por este asunto.